Mira, non entres. Entra agora, mira. Mira estas monedas. Deixaxelas ti aí. Deixaxes unha de 20, non? Unha de 20 céntimos, que é metí no bolsillo, mira. Mira que isto é increíble. Aquí teño. A de 20 céntimos que deixaxes ti. E esas apareceron solas. Eu non as quitei, nin as tiña, nin había no coche esas monedas. Apareceron solas aí. Miña amiga, é impresionante. Increíble, o sea, é increíble, apareceron solas, non? Pero esas monedas non gastes. Deixas aí. Isto é increíble, apareceron solas, de verdad. É alucinante. Pon así. Eu non anduve con elas, eu tan pronto marchaste ti, quedaron 20 céntimos, quedaron aquí 20 céntimos, collín e metín no bolsillo. E depois dediqueime a poñer música, e ti non miñas o coche, non? No. Apareceron sola a miña amiga. Iso non pode pasar, e pasou. Veña, arranca. E pasou. Aquí non puxo nada, aquí non estaba eu na máis. Eu dediqueime a poñer música, cando miro o asiento, que quitei 20 céntimos, metino no bolsillo, cando miro o asiento, ves as monedas, quedei super alucinado, mira como tiño os ollos. Porque isto non é nada normal. Eu que me queixo que nunca pasa nada extraordinario, pois mira, hoxe pasou. É impresionante. Pero non pode pasar, isto pasa. Isto é anormal.